Comezamos as presentacións dos participantes. Como primeiro participante temos o Pinchotrón, un gran robot cunha pesada coraza que lle protexe calquer ataque. Aquí non aparece, pero a súa última modificación foi un gran clavo que ofrece unha gran capacidade de ataque. Como segundo participante temos o robot Cartoneiro, un robot con altas velocidades, un bo algoritmo e unha coraza de cartón que é altamente flexible. É un dos favoritos do público e crese que chegará a ser finalista. E como a último participante temos o robot Viguesa, coa súa gran velocidade e capacidade de reacción. Bueno, quisiera continuar con esto. Yo recuerdo que todos los años hay una competición en Coruña de Minisumo. Marketing. ¿Qué pasa? Sí, no, mira. Que es verdad. Sí. Entonces, si buscáis Osden, OSWDEN, ¿vale? Y ahora buscáis o Coruña o Campeonato Sumo, os va. Lleva muchísimos años haciendo. Si os gustó lo que hicisteis, queréis continuar. E comeza o combate entre as viguesas e os cartoeiros. De momento os contrincantes estánse vislumbrando uns aos outros e non padecen ter mencións hostiles, pero entón os cartoeiros aproveitan e as viguesas caéronse elas soas foras do ring. Comeza a batalla entre os cartoneiros e o Pinchonatror 3000, que parece que sigue dando voltas sen saber moi ben que facer. Proceden a soltalos no campo de batalla e comeza a batalla. O cartonador diríxese cara ao seu contrincante a paso lento pero seguro. Por alguna extraña razón non está logrando botalo fora. Parece que se están poñendo a bailar tango os dous xuntos e o Pinchonatror logra botalo da arena. Impresionante, señores. Box. Hola, me llaman Romeo. Bueno, e comeza esta batalla. Nada máis empezar o Pinchotrón xa perdeu unha roda. E agora o robot das vigas está aproveitando o momento. Empuxa o cara fora e non o logra botar fora, case, pero non. Agora ven, o Pinchotrón ten unha roda fora do dollo e non pode volver subir. Está nunha situación un pouco complicada. O robot das vigas aproveita isto e decide acabar con isto dunha boa vez. Carga contra ele e tira o